Bos días. Hoxe imos ver como crear tarefas no noso Moodle empregando a aplicación Assignments de Google. Este tutorial vai a ter dúas versións. Esta é a primeira, que é crear tarefas empregando un Moodle 3.5 ou superior, que é o que recomenda o propio Google. Pero como moitos de vós sodes usuarios da aula virtual proporcionada pola Xunta de Galicia e como esta, a data de novembro de 2020 aínda está na versión 3.3.9, crearei en breve outro vídeo explicando como facer nese caso, no que a funcionalidade é limitada e que engadirei aquí en canto este disponible. Listos? Comezamos. Unha vez que tedes instalado o Assignments de Google, deixo a ligazón ao tutorial de como facelo na descripción, vai xa aparecer dentro das actividades que podedes engadir ao curso a opción de engadir unha tarefa de Google, polo que todos os mestres poderían xa empregalas sen problemas. Recordade, para que funcione a app, todos os usuarios do curso no que a queirades empregar teñen que ter contas Workspaces para a educación, o que antes se chamaba G Suite. As contas personais de Google ou contas de Workspaces que non sexan para a educación non poden empregar esta aplicación. Deixando xa claro isto, imos a ver como facer para crear unha tarefa de Google. Primeiro, o mestre ten que ir ao seu curso e activar a edición. Unha vez alí, ten que darlle engadir unha tarefa ou recurso no sitio que lle interese. Nos imos a engadir aquí. E xa nos aparece unha ventana. A vosa pode ser un pouco diferente a que me aparece a min, dependendo do tema que teñades. E seleccionamos a opción de ferramenta externa. E nos abre unha ventana onde aquí, onde pon ferramenta preconfigurada, podemos seleccionar Google Assignments. Ben, entón, engadimos o nome da nosa actividade. Dámoslle, a min gústame cambiar isto de completado da actividade e poñerlle que se amose a actividade como completada cando se cumplan as condicións de que o alumno reciba unha cualificación. E logo agora o que imos facer é seleccionar aquí arriba, seleccionar contido. Vai nos abrir unha ventana nova onde temos que entrar coa nosa conta de Workspaces para educación e empezamos aquí a seleccionar os arquivos. Engadimos un arquivo. Cada alumno recibirá unha copia do arquivo, así que poderá editala e logo entregala de novo. Podemos tamén poñerlle unha puntuación, unha data de entrega, se queremos. Eu vou a deixalo baleiro, sen data de entrega. E podemos tamén engadirlle unha guía de avaliación, que é basicamente unha rúbrica. Dámoslle a crear. E xa vemos que nos aparece aquí a URL de inicio a nosa tarefa. Ben, damos a agardar e volver ao curso e vamos a facer unha cousiña máis. Volvemos a entrar na tarefa e damos aquí a agardar para que apareza o título. Poderíamos cambiar algunhas cousas, vale? Unha vez, se ao principio non lle engadimos ningunha guía de avaliación, non podemos enviarlle guía de avaliación. O que podemos é modificar a data de entrega se queremos cambiala. Eso sí que nos deixa, vale? Pero o único que nos deixaría é modificar a descripción,
a puntuación total e a data de entrega. Por exemplo, aquí vemos os arquivos, pero non poderíamos engadirlle máis arquivos. Ben, neste caso, vemos como os alumnos aínda non han entregado nada. A medida que os alumnos fagan a tarea, aparecerán aquí, tal e como estades acostumbrados un pouco como Classroom. Aparecerían aquí, tipo, coa mesma estética do Classroom, os arquivos dos alumnos e o premer en riba deles poderíamos correxilos como se ven facendo tamén no Classroom. Ben, isto xa está, así que voltamos aquí de novo. Aquí. E xa vemos que está aquí a nosa nova tarefa, pero por algún motivo non nos había modificado o que é o título da tarefa. Ben, espero que vos sirva.